Pero a ti gustabache vir de vacación sempre A reconocer a familia. a España, a reconocer a familia. Se me familia. aumentou... E nunha destas fostes de vacacións a Asturias. Sí, señora. E ali cruzasteste con alguén. Encontrei o cariño da miña vida. Que bonito. Claro. Unha moza guapísima, dísnos. Bueno, Aí perdestes a timidez, José. claro que tiña que perdela. Que outra cosa podía facer? Ti atopasteste... Unha nena... Ti atopasteste Encontrei que... unha chica guapiña, relativamente, e dixenlle que, ahora, que tal? E nos liamos. Dixenlle, ahora, queres ir a tomar un cafetiño, tal? Bueno, pues me pintei un cafetiño, fomos a tomar cafetiño. Unha sidriña, Non, a sidriña non, a ela lle gustaba moito aquel entón. pero, claro, aí perdeu a timidez, faloulle a esa muller, Sí, señora. e despois, claro, el tiña que volver para Alemania. Sí, señora. Entón había que facer algo aí. Cartas de amor, traigo cartas. Qué bonito, porque claro, o José tímido atopa, ven de vacacións de Alemania, atopa por Asturias, por Oviedo, unha moza por a rúa, que lle Este echo chica. ollo, entonces fálalle, van tomar un café, un paseo, e logo, non me escoitas, José, que eu quero que esteas cómodo. O Este chintófono ese chintófono cala. fai ruido outra vez, o chintófono. vale. Ahora xa está. É que cando falamos de amor, Se pon loco isto. ponse loco, efectivamente, ponse tolo. Mira, o tema é que ti volveches a Alemania e namorasteste por carta. Un do No, outro. pola carta non me morei. Polas cartas de amor que vos mandabades. Fomos lentos, pero seguros. Claro. Mandabades vos cartas un ao outro. Sí, señora. Durante canto tempo? Pois un ano. Un ano de carteo, Sí. Porque non podía vir todos os días a traerlle a carta. Non estabas aí pegado á esquina, si non virías ou non. Ya. Estabas moi namorado, José. Bueno, claro. Entón, vamos a tratar de casarnos e listo. Tras un ano de amor por carta, chegou a boda. Aí. Aí. Chegou o casorio. Sí. Como lembras ese día desa boda? Bueno, non era moi anunciada, éramos moi poucos na boda, pero bueno, se fixo boda igualmente, fomos comer ao que era entonces, xa non me acordo como era o restaurante, a salida do Oviedo, como lle chamaban, non me acordo. Non fai falta acordarse do nome do Digo, restaurante, bueno, home. non estamos a facer propaganda. Non están a facer propaganda, efectivamente. O caso é que casastes... Ali comemos un cousa ali. O que pudestes naquel momento, José. A mí tampouco foi moi miserable, pero bueno. Foi un día bonito, porque casastes coa túa namorada, que iso é importante. Dá Exactamente, igual o sí. que comestes ou que non. Ti casastes coa túa namorada e pudestes marchar para a Alemanha os dous. Sí, señora. Que tal foron os comezos desa relación? Perfectos. Porque estabades moi namorados, tiñades ganas de vivir xuntos. E ao ano de estar casados, máis ou menos, que pasou? Vive retoño. Apareceu Cegoña. Sí, señora. Pero os tempos de antes non eran como os de agora, José. Ah, non. Non, porque son uns... Ui, mira, aí ven. Aí vai para Alemania a Cegoña. Estes? Cae encima. Aí levaba o retoño. Ese retoño levou non a tía del, porque claro, vos ali en Alemania tiñades que traballar e traballar. Exactamente. Pasaba en Entonces moitas foi a familias. miña cuñada, mala miña sobrinha, non esta que falou, o hermano. Sí, sí. Foron alá e trouxerono para cá cando tiña un mesiño así. Ti botabas de menos, e a túa muller tamén, a ese fillo, porque era o vosso filliño, pero, claro,
traballábades para darlle a ele unha boa vida. Se queríamos ganar dinheiro, tiñamos que estar libres. Claro. E Entón, tras 9 anos en Alemanha, ti, 3 xa casados coa túa muller, volvedes para Asturias. sí, señora, Por qué? porque viña outro. E a miña muller, cando tuvo o primeiro, non se entendía que as enfermeiras, e dixo ela, no, a mí non me collen máis. A túa muller non quería dar a luz en Alemanha outra vez? Este sale en España, sea por donde sea. Veo a cegoña outra vez, pero da Alemanha foi para Oviedo. Exactamente. Ali dou a luz a túa muller e tuvestedes que empezar de cero. Más ou menos. Buscar traballo. Buscar traballo, toda a historia, entón apareceume o chollo de comprar un camión, pero como o que tiña o camión tamén tiña a exclusiva de repartir o butano, había que coller o camión e repartir butano, hasta que descontara o camión. Claro. Unha vez descontado o camión, pois ala, outra cousa mariposa. Vanche volver a aparecer as bolboretas, como digas, xa verás ti. Despois traballastes tamén na fontanería, na electricidade, túa muller nun hotel. O caso era sacar os 2 fillos adiante, José. A muller no hotel, cando acollín, deixou o hotel. Claro, despois xa o deixou, pero tamén traballou. Se ti traballabas, Ela ela traballou tamén. sempre. Aí está. Traballaste de los Foi dous. unha fiel compañeriña miña. Aí está. Aí quería ir eu. Sí, señora. Que a túa muller dedicouse aos fillos, a ti, e máis traballaba por fora. Exactamente. E ti acabas de dicilo. Foi o mellor que che pasou na vida. Non vai ser nada mellor.